O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, puido comprobar de primeira man o resultado das obras levadas a cabo nos últimos meses nas propias dependencias da Casa Consistorial, que supuxeron a reforma integral da terceira planta deste edificio, concretamente a área de servizos sociais. A actuación cun orzamento duns 60.000 euros foi realizada con cargo a unha axuda da Orde de Infraestructuras de Uso Público, da que Vicepresidencia aportou uns 40.000 euros. Nunha casa consistorial que ao final é a casa pola que pasan todos os veciños dun concello e ao final é a casa un pouco de todos os que viven no son, pois que este non só, e agora é unha necesidade, dende logo, aceitadas as circunstancias da pandemia que exixen outra distribución física, outra distancia, senón despois en xeral, cando recuperemos a nosa vida normal, é unhas instalacións máis modernas e máis cómodas, tanto para os que traballan aquí como para os que veñen todos os días. Eso, xa digo, se fai con unha boa planificación, con esforzo tamén, que fai o Concello importante, con esforzo que fixo e vai facer a Xunta de Galicia. O alcalde Luís Soujo agradeceu o investimento realizado, que virá a redundar na mellora do servizo que se lle presta á veciñanza. Ademais, xa anunciou a intención de recorrer a esta liña de axudas de vicepresidencia para continuar coas reformas necesarias na Casa Consistorial. Esta inversión é a primeira fase de 3, empezamos pola última planta que, como vos dicía antes, está aí xa ubicado os servicios sociales, queremos ir agora a planta baixa, que era onde estaba antes, e tamén reformala, e se temos axuda, pois queremos empezar canto antes e acabar ca primeira planta, que é onde están as oficinas xerais. Aquí na planta baixa queremos reubicar o rexistro e, bueno, pois cando veñemos de catastro e a oficina tamén do servicio de abastecemento de augas e saneamento. Nos últimos anos, Porto do Son recibiu axudas de vicepresidencia por un importe de preto dos 2 millóns de euros, que permitiron, entre outras cuestións, mellorar a rede de saneamento e abastecemento de auga ou a mellora de instalacións deportivas e parques infantís.